O día antes da Revolución, a min pilloume traballando. Probablemente rifándolle ao rapaz da última fila, porque non prestaba suficiente atención. Pero confesade, a ninguén se nos pasou pola cabeza a ridícula idea de non volver a vernos. Fixemos das nosas casas un refuxio traxicómico, pero tamén descubrimos que en todas partes hai tesouros. Enchemos as cociñas de olores novos, como o hibisco púrpura, e sempre, sempre, de sabor a chocolate. Descubrimos que había misterios do outro lado do espello, e cobrou máis vixencia que nunca a historia dunha escaleira. Xa non había manual para mulleres da limpeza, xa non existían as criadas, e os balcóns convertéronse no centro de reunión. Quizá ir simplemente para comentar o curioso incidente do can a medianoite. Fomos ar sin sombreiro, sí, pero saíamos á rúa con máscara. Soubemos que foramos desposeídas, desposeídos da vida salvaxe. A través das pantallas, sen embargo, soubemos de contos da selva en plena cidade, da alegría do útero dos cabalos que vagaban libres, do cuarto das abellas que se instala nas orillas do Sar. Ali aniñou tamén a tartaruga de Darwin e as súas augas enchéronse de sapos e sereas. Quixemos ser supervivintes, simplemente alguén que respira. Xa non éramos banco de sardiñas, éramos sardiñas soa, peces, peixes na terra. Nunhas terras que eran de cristal, fráxiles. Sorprendeunos a resistencia da auga, a chuvia, cultivando a vida. Mais agora, neste momento, penso que temos todo o tempo do mundo e quizáis compre pensar e facernos todos un libre favor. Pensemos na educación como a práctica da liberdade. Despertemos a curiosidade, recuperemos a paixón e fagamos deste momento, sen dúbida, a memoria dunha ilusión.